Dame vergonza ir á escola. Que eu son moi burra, María. Pero que é ser burra? O que pasa é que estás sen cultivar. Hanse dar conta do ignorante que son e hanse rir de min. Que non se rín, Concha. Non, xa verás. Pódese. Claro, muller, pasa. Senta aí, Concha, que está libre. É logo, había que traer o uniforme. Ei, que aquí tanto ten vir de punta en branco como ha feito un farrapo, O aspecto non ten importancia. Un pode ser un simple pastor como a Miguel Hernández, Coñecedes a Miguel Hernández, non? Concha, ti sabes quen foi Miguel Hernández, non? Era pastor de cabras ou de ovellas. Veña, menos risas. Quero borrarme da escola. Ah, e logo péganse os outros nenos, ou que? Quedo concentrado, non atendo. Non é iso. A ver, que pasa? Mírame e dimo ti. Ti non irías de mandilón. E logo como día ir, con bata de cola. Non, muller, pero hai unha roupa para cada cousa. A ver, arriba, veña. Pero, María, que... Imos. Pero, Para adiante. Que me vas facer, muller? Sabrás. Xa sei, chego tarde. Cousas de homes. Estiven tomando unha con Rafaelito do casino e... E un monstro na miña casa. Ai, mira, Tarasido, pasaste moito con Concha, É unha especie de ser cacala verde, así cun casco metálico, leva uns ollos grandes con pibidiñas, sabes como che digo? E a Concha deixáchela ali, con ser ese. Concha! Veña, imos, levanta. A Onde? ver que pasou con Concha. Ali! Ali, sí que... É a Garda Civil! Concha, estás en perigo, sai correndo! Pero que pasa? Hai lume ou que? É o monstro! Que monstro? O da cara verde, o casco! A ver, explico cheu. Isto é o resto dunha mascariña para poñerse guapa, E logo? Mira, Paquiño, estouxe moi farta de andar feita un trapo. E faz ben. E todo isto, co conto da escola, non ves? Nunca é tarde para aprender. A escola e os cartos, que esa roupa debe custar un ollo da cara, Pero merece a pena ou non? Paja, paja! Pois logo matriculo xa ti tamén, e ides os dous xuntiños á escola. E a verdade é que dá xenio verche, Ai, Paquiño, canto había que non me dixías algo así, ó. Ai. Que pedazo! Adiante, para 5 persoas. Haberá que usar... Concha. Sí, señorita. Boas tardes. Podo sentar? Claro. Señorita, estiven lendo a enciclopedia na biblioteca e xa sei quen era Miguel Hernández, o poeta. Pobriño el. E lín as poesías á cebola e case choro. Non sei se por bonitas ou polo da cebola. Pois eso, Concha, é algo que non se aprende en ningún sitio. E non che falei dos ovos de ará? Os ovos de ará é unha cousa tradicional de aquí que se facía un doce con ele, que lle chamaban mel do seo. Os mozos traían os ovos e dabanllos ás mozas e elas facían un doce. E se llo daban a probar, era que sí. E se non llo daban a probar, aire. Ela. Disque. Se son tan machotes, por que non foste aínda por los ovos de Arao? Porque ali hai un vixiante que ese sí que é Rambo, que é tan así de grande, a escopeta. Ai, machote de medio pelo. Que se hai que ir máis, Que a min o vixiante da illa alame do carallo, Que eu non escaquei o bulto, como fan outros. Sabes onde che vou? Quieto, ti foste algunha vez a illa? Eu non, e ti? Eu tampouco. Ah, Pero ainda estou a tempo, Ti que ves ou non ves? Patenas! Eu non vou ir. Vamos. Mira, aquí. Deixei bota. Precisamente. Non me lo deixei bote, non? E pintámoslo de azul. Claro. A pía. Veña. Eu vou meter aquí. Vos! Fora daqui! Cuidado todos! Ai, que me mata! Gira. Me mata, Cada un para a súa casa e pintalos de azul, non é? De azul chalán, Vale. Que está feito con ovos da casa, non? Da casa do Arao. Pero non lle dixeches a Evaristo que era un delito. Ai, que el diga que son de Arao non quere dicir que sexa de Arao. Entón son de Galiña. Digo eu. Pero eu non lle quero desfacerle a ilusión. Seguro que pensa que se eu penso que son de Arao, que van facer o mesmo efecto máxico de sempre. Que efecto máxico. Non o sabes.
Este é mel do céu, un doce namoradeiro. E din que se o comes que te enamoras do home que che trouxe os ovos. Xa vou eu. Nunca me fixaron o ben que che sentan eses pantalóns. Que hai, meu corazón? Queres un pouquiño mel do céu? A Sabela consoloulle. Moitísimo. Está algo desestabilizada, Xuxa, algo non? Debo estar empachada. Tens que dormir? Te aquí polo banco. Vou no banco ás 11:30 da noite, cunha escopeta, lá. Non sexa tonto, mira. Faltan 500.000 pesetas. Aceptas todo o día co conto das 500... Xa vas con mami. A ver, trae A ver, pa que cá. pasa que as 500.000 pesetas esas? A ver. Que faltan 500.000 pesetas na conta, chico. Na conta de quen? Na conta de Carmiña. E pa que vai querer Carmiña medio millón de pesetas? A ver, dime. Andará na droga, Carmiña, lo. Ai, non sexa tan inmaduro, papi. Eu son inmaduro, feliz e millonario como a Rainier de Mónaco. A ver, ¿en qué Verdad que gastaste? son como a Rainier? Mira, a ver, esto es serio, chico. ¿En qué gastaste los cartos? Dime. Vouche dicir a verdade. Teño unha querida que é jarande, ten unha espeteira boa, entendes? Ten a boca máis pequena que ti, é un pouco cabezona. É que estás... 24 horas para que aparezcan esos cartos na conta. Dasme 24 horas, non quero saber nada máis, Dame 24 horas, Carmiña, 24... E durme a nena. 24 horas chéganos a nós, verdade? Non empezar a xogar. Desperta Porto Sás con aviso importante. Uns biólogos da Coruña que estaban estudiando os movementos migratorios das centolas perderon 2 emisores de ultrasons que estaban incrustados no cacho de 2 fermosas centoliñas. Ao parecer, o bravo mar de Porto Sás fixo que estes profesionais perdesen contacto cos saborosos crustáceos. Se alguén os viu ou ten algunha pista onde poden estar os emisores das centolas, que chamen á Facultade de Bioloxía da Coruña e recibirá como propina 5.000 pesetas, 30 euros, pola súa colaboración co mundo da ciencia. Facho. A ver, Vanessa, que? Por aquí non, xa salta por aí. Ai. Fuches ao banco, papi. Fun. E que? O banco, teñeno precioso ali, pintado así todo de... Fun ao banco. Pero pasou que estaba cheo dos vellos que van cobrar a pensión, e marchei, xa. Papi, que pasa cos cartos da nena? Non pasa nada, ese recibo está mal, xa te dixen onte, pero... Papi, os recibos dos bancos nunca se confunden. Falta medio millón. Moi ben. Ti ponte no caso que o recibo está ben. Ponte no caso que o recibo está ben. Ti tes que pensar tamén a de gastos que houve aquí, prenda. Porque, mira, cambialo o embrague do barco, que? Eso xa... É malo os días de carro. Os días de carro ali no Varadoiro. E despois... Filliña, que Evaristo tamén é un gasto, entendes? Está gastando no taso de cartos. Che, papota, a mí non me metas nos teus contos, vale? Digo nas túas contas, que eu bastante che axustei o precio. Tan axustado está que perdo cartos no trato.
perdes cartos, eu creo que máis ben perder o norte. Oh. E a ti quen che deu cartos neste terro, payaso? Oh. Belinda, os cartos vanse como arecho que hai. No, Maui, o de Carmiña non. Os de Carmiña son sagrados. Sagrados, oíche? Sagrado, mía, sagrado. Tiña que ser, o día de hoxe para ti, tiña que ser sagrado da sorpresa que che teño preparada. A ver, que vai pasar hoxe? O noso satélite hoxe vai ver por primeira vez na súa vida os avións. Os avións no aeroporto, os paxaros de ferro máis grandes do mundo, lá. Se a Lindiña quere, porque Lindiña hoxe ten o día revirado cas contas, claro, está ela... Non sabes? O señor ordea e o señor manda, non? E eu que non tomo decisións. Non, é que eu ia che dixir onte, pero que contigo onte non se podía falar, porque ti estabas gobernando a contabilidade toda no mundo. Petróleo, falando de contabilidade, ti a ver se me vas arriando algún peso porque tens moita habilidade para escaquear, oístese? Así que... senón o chollo está empantanado, eu non vou nin para diante nin para atrás. A marea baixando, vou arriar todo, Empantanado. O teu pantano de nunca acabar, me parece a min. Oi, ti me parece que estás ladrando moito, Majo? Eu? Eu non sou amigo de perder un can, estamos? Pois para eso aí na de Chico, na de Alfonso Chico, tes uns coleiros aí campanudos, para non perder nin can, nin gato, nin rato, nin nada. Oh, que lixa. Mira, en que imos ir? Oi, a lista, imos ir, sabes onde? No coche de Sari, que xa falei con ela. E quen queda cobar? Cobar, pois... Eu non, eu xa quedei co fulano aquel para que me explico da refrigeración. Vou indo xa a coller o coche de Sari que se me é tarde. Pero quen está falando contigo? Evaristo. Evaristo. Que, Mira, que está a meniña os avións non che dixen eu. É que? Moi ben, pois leva. Pois é eso que, vale, que quedeu no máis logo. Que isto xa está falado. Sí, xa falamos deso. Son preocupacións que tes ti. Pero... Dime. Pero tenme que deixar cambio na máquina, vale? Senón é... Pero cambia aí abondo. Que xa tiñes que estar collendo a meniña. Todo preparado, non? Todo preparado. É que tes o día revirado. Gracias por avisar, Ai, descúlpame por non che dixer nada. Que tes o día hoxe. Que miña nai querida. Toma. Rosa, que? Que faz? Nah, recollendo miñocas. Recollendo miñocas. Sí. Boa mariñeira estás feita ti recollendo miñocas, E ti que faz? Eu collí unha sentola, que? Non como a outras. Xa vexo, xa. Oíches, aquí entre nós. Vou che dar un consello, En Porto Sás, as sentolas véndense moito mellor que as miñocas que colles ti. Fito, arreando. Xa marcho, miñoqueira. Tes un lojo. Carlos. Buah, magistral. O qué? Un mascato. Certo, un mascato común. Hai que ver como alterna o bater das as cos planeos. É un auténtico espectáculo velos pescar. Oiches, deixanse caer dendo alto e mergullanse no mar. Bah, impresionante. Un voo majestuoso. Que plástica, que deseño, Son o xermolo dos modernos paxaros de ferro que sulcan os nosos ceos. Sí, iso tamén, pero aínda hai máis. Sí. A súa contemplación é o mellor remedio contra a tensión. Pero aínda é máis o seu legado. Aínda hai máis? Sí. A atracción que sentimos polas aves é a envexa dos seus ocos sosos. Preparados para elevar o voo e despegarse da terra. Boas, que? Hola, Fito. É ti por aquí. Nada, veño da praia de coller unhas sentolas, só. A ver. Dona, boa. Mira. Que vos, Non como outras que andan a miñoca, A quen te refires? A Rosa, que agora quedaba apañando miñoca. Rosa, dis?
Home, eso foi o que me dixo ela. Va, o mellor é que está farta de verte. Ou de oírte. O caso é que Rosa anda moi rara, Ainda que para rarezas, o da miña sentola, que atopei. Está a collina morta na praia. Mira, un transmisor de ultrasons. Sí. Un transmisor de ultrasons que lle poñen os biólogos. Ajá. E para qué? Para controlar as súas migracións. Ah, xa, de onde veñen a onde van, non? Exacto. E ademais, Fito, se chamas a Facultade de Biolóxica da Universidade da Coruña, danche unha recompensa de 5.000 pesetas. 5.000 pesetas? Non perdas o tempo, Fito. Un billete agarda por ti a volta de correo. Home, todo o que faga falta por botarlle unha man a xencia, Claro. Pois veña, vai alá. Bueno, marcho. Hasta logo. Hasta logo. É un rapaz. Maldito corazón, me alegro que ahora sufras. Que lloro. Que fas por aquí, Tarasido? Nada, recollendo unhas poucas serraduras. Xa. Serraduras? Pois non son serraduras o que aí levas. E máis non, está todo cheo de ferramenta. Que na poñería aí? Xa sei, as meijas. Foron as meijas. Diz que este lugar está enmeijado. Seguro. E chegaron a carretilla montadas nunha vasoira, non? Claro. Xa. Tarasido. Que? O devolves agora mesmo que está roubando. Un métoche unha denuncia que che deixo o ollo abaneando. Estás dicindo que a ladroa que todos son da súa condición. Deixa a ferramenta! Vou coller a chaqueta que é miña. Arreando! Insultáchesme, Rosa. Ai! Hastes de acordar de Arreando, min. Tarasido! Hastes de acordar de min, xa verás. Ana, que tanta excursión a Coruña para ver un barco. En Porto Sás temos un montón de barcos, papito. Como estes non prenda, pero que día tes hoxe, che. Pero ti viches que cacho ferry, que está Carmiña tola por este ferry, che, tola está. Eu odio os barcos, oíche? Odio os barcos, manéame só de velos. Pois imagínate o que pensei que ia haber avións e traeme aquí a ver Os barcos. avións están dentro do barco, calarazo, bella, oi. Mira, e Currás está no bar encargado do bar, eso sí que é un desastre. Eu Pero quero marchar. o Currás de hoxe é unha misión. O de Currás de hoxe é unha misión, entendes? Vai non facer ben, tate Sí, tranquilo. por eso, sí, está tranquilo que Currás é máis servicial, che. Ou non ves que se aproveita a vender cando lle cabe. Mira, papi, ven acá. Como pase algo, non che falo nun mes. Eu marcho. Ti hoxe vas falar como unha tola pacífica. Vas falar como unha tola pacífica, ti hoxe. Non sei, pero eu sí que sei, Oi, vai estar todo o día con esa cantarela, ojo. É que eu sei o que sei. Pois se o sabes, dío, que és un aburrido. Aburrido sí, pero eu ben sei o que sei. Alto aí. A ver, bota. Así. Teño que apuntar, Cantas tes? Eu sei. Sei eu, 4. Sí, pero Currás, eu ben sei o que sei, Oi, ti non sabes nada, Trasir. Non sabes nada que ti és un burro. Burro sí, pero non sei o de Rosa, A Rosa vina pola mañá fedellando nas rochas da praia, Fedellando? Aí o tes, amigiño. Amigiño? Te manchas somos amigiños en algo? Oi, Fafitiño, e onde viches a Rosa logo? Nos cantís das furnas. Nas furnas? Ali. Pero aí non foi onde toparon os fardos? Daquela xa está todo claro, Sabía ou non sabía, Sabía, eu que sei é que Rosa quedou sin traballo, que cerraron o Obradoiro, que queres? Por eso? Por eso nada. Unha persoa cando está sin pan para botarlle a boca, ese alume, amigiño. Pois por eso, amigiño. Vouche fundir a boina, Ca cabeza de chorlito que tes. Xa que non a tes fundida xa. Sí. Hola, son eu, é o rapaz que atopou o transmisor de ultrasons. Sí. Non, aquí, en Porto Sás. Ajá. Estaba eu aquelán, pero mira, eu quería falar daquelo da recompensa. Como?
Sí, é que non escoitaba moi ben, non? Ajá. Vale. Non, tranquiliño que xa lle levo o transmisor e o que faga falta. Home, quero dicir que, veña, xa lle levo eu, vale? Ala, veña, abur. Mima, 5.000 pelas. Mira o rapaz. Este sí que sabe. A recompensa. Ai. Que hai, Carlos? Hola, Rosa. Que bonito día, Sí. Vexo te contenta. Estou. Por algo concreto. Por algo que todo o mundo ve e ninguén reparou nel. Que é unha adiviña? Un segredo, pero se adiviñas, contocho. A ver. Como era? Algo que ninguén ve, que está aí, que... Veña unha pista. A ver, unha pista. Nunca antes se recolliu. Nunca antes se recolliu. Veña outra pista. Outra? Sí. A ver, outra pista. Dá cartos, sí. Dá cartos. Nunca se recolliu. Dá cartos. Pero non mo digas, non mo digas. Non. Dá cartos. Sí, dá cartos. Non se Outra? ve. Que? Outra pista? Sí, hai que outra. emporcar as mans, e xa está. Con esto, Hai que emporcar as mans. hai que emporcar as mans. Emporcar as mans. Papas. Papas. Sí, pido papas. Miñocas. Miñocas. As miñocas dan cartos. Home, sempre hai xente que as precisa. Vender miñocas. Oi, Carlos, ti non lle estarás botando nitrato de tarasido a horta, non? Está a señora Suiza. Teño que falar con ela. Que lle queres? Cousas miñas. Son a secretaria do xulgado. E necesito saber para que a queres molestar, por se o podo facer eu. O qué? Molestala? Para iso non che necesito, que iso fago eu moi ben. Que queres, Tarasido? Quero poñer unha denuncia. Podes arranxalo ti? Por suposto. Home, merda. A ver, fala. Señora Suiza, quero poñer unha denuncia. Bos días, Taracido. Bos días, que alegría pos meus ollos vela. Sobre que versará a denuncia? Non é en verso, é falada. Eu dígolle vostede xa escritea. En Portosás hai contrabando. Contrabando? Contrabando e máis contrabandistas. Xa. E quen son? Todo o seu tempo, Tarasido, a señora xuíza ten asuntos importantes que atender. Vale, vostede dirá. Pois eso, que hai contrabandistas e sei onde agochan a mandanga. Xa, vexo que será unha denuncia completiña. Completa, como a recompensa que me van dar. Mentre falamos xa pode ir Pitusa por ela. Veña, vai. Podemos falar, pero dubido moito que Pitusa lle poida pagar ningunha recompensa. A min tanto me ten que me apaje, Ademais, ainda non fixo ningunha acusación con nome e apelidos. Que sei o nome, pero os apelidos non é Rosa de Avelino. Patroa do Esperanza. Esa, anda cunha jamela agochando a mandanga do contrabando no Varadoiro. Os meus cartos... Tomo nota, pero informolle que non hai recompensa. Como que non? É os riscos todos que pasei eu, E que facías ti no Varadoiro? Iso. Que facía vostede nunha propiedade privada? Estaba recollendo probas. E por que non lle dixeches a Paula? Paula é a propietaria do Varadoiro, é a primeira que o tiña que saber. Onde viu os feitos? Ver non nos vin, porque había moita escuridade. Os meus ollos xa non son o que eran, sobre todo. Pois, para non ver ben, se cadra acusas algo a lixeira, non che parece? Supoño que sabe que acusar en falso é un delito. Delito? Delito. Ai, que non sei se deixaría o freo de mando tractor posto. O cheiro que ten este home. Pois xa podes ir despertando, fina, que non teño todo o día. En 20 minutos queroche aquí, que eu teño que ir para o Consello. Sí, sempre me dis igual. Pero mira, régate como queiras, ven si queres voando. Pero aquí en 20 minutos, non espero máis. E ti que, Fito? Tes algunha queixa das entolas? Non, estou mirando cal é mellor. Pois mirar e tocar son dúas cousas distintas. Xa. Non me lo explican na escola? Pois deberían. E quitas máis das entolas, home. Pero, Celia, non as podo mercar se non as toco. E valas mercar ti? Elo, non podo. Sí, home, se tes cartos para pagalas. É da cara. Vai, dixíaos, levounas moita xente. Pitusa pola mañán. Ajá. E quen nos apañou? Ui, que leria. Melgacho, queres saber algunha cousa máis, Fitiño?
Non, con eso xa chega. Eu xa marchaba, E a sentola, non a levas? A sentolas é que non teño solto, Celia, non teño que marchar. Que gana de dar a lata. Mareada en me viva. Mira, faltan cartos na conta de Carmiña. Curra está encargado do bar. Vimos a Coruña para ver que barcos absurdos. Esta nena está cansa, papito. Eu quero marchar. Non, pero que temos que esperar un pouco porque hai unha... Ai, sí, hai unha nena. cámara oculta, é unha Sí, papito, cámara o que falta agora son os avións, non? Os avións están no barco, Anda, que ti quítate vai tranquiliña, che. Bueno, está Parvo, tranquilo. que? Mira, o único que te digo é que non sei que fago aquí, así que imos marchar. Comadre, non é o momento nin o lugar para montar aquí un espolio, nin ningún numerillo. Mira, tranquilo que non quero montar ningún show. Miña nai ensinoume moi ben. E non montei nunca ningún show, ningún sitio. Anda, que to... Que che dicía tu Ana? Mamá. Que che dicía tu Ana? Hola. Pero esto, bendita, qué guapa está. Ay, hola, mira, esta es Carmiña, tu Aneta, este es padrino, Mangui, Marisela. Ay, qué alegría. Ay, mira qué linda. ¿A qué se parece? Como se parece a ti, se parece a ti. Carmiña. Mira, qué alegría que te has sacado, mami. Así que o dos cartos, o la excursión dos barcos, era para esto. Era de Cuba, era para Terás que de ir Cuba. con a ti, lá. Vai, señora, cando queira recollemos os bultos. Ay, que eso de señora, soy muy antigua, É chico. como que... Soy Marisela, chaval Marisela. Recollemos os bultos e... Pero eu teño que coche. pasar pola aduana con estes paisanos meus. Teño que pasar a recoller cousas. mi amor. Non tardo. Pois ben. Ata agora, non tardo. No tarde, que esta Carmiña cansa. Estamos aquí. Que ten que comer esta nena, dame un bico. Ay, qué ben, qué alegría. Te igual que sempre, igualiña. Isto non vai arriba, O tal sería poñerlle un pouco nitrato. Se quere eu podo... Que che parecen eses lirios, Lirios? Sí. Esos son cebolas, xuiz. Vale, cebolas. E logo que viñeches? Non pode vir un visitar un amigo sen interese ningún? Pode, pode. Veña, senta. Queres un café? Millor un whisky. Veréis se queda. E cunhas pedras. Nun vaso de tubo. Dixo eu que tendo unha horta como ten e unha casa... Unha caseta como esta, pois... Autocaravana, Teracido, autocaravana. Eso, unha autocaravana que ben pode... ten que ter cuidado, pois, de non perdela, non? E por que ia perdelo? No caso que viñera un contrabandista e ajochara algo nela. Un contrabandista? Hainos por todos lados. E que interese pode ter un contrabandista ou aí na miña autocaravana, xa? Ai, os contrabandistas son moi seus, Quen lle di que... Vaya, que nun caso que... que se viñera un contrabandista, por exemplo... Espera, que dis, Tarcido? O deber dun home honrado, moi honrado, era de pois, dar parte ás autoridades, non? Claro, facer unha denuncia. Aí está, unha denuncia, vostede o dixo. E canto pagarían por unha denuncia desas? Non, eu non dixen nada, falaches ti de denuncia. Mas que máis ten, xuiz, que dixera? Dito queda, non? Non é o mesmo, Tarcido. Por exemplo, se de atinxirnos a lei salomónica, non é o mesmo entregar o neno partido en dúas metades que entregalo enteiro. Que máis dá o neno enteiro que en cachos? O caso que viña a consultar eu... A ver, que ves consultar? Bueno, consultar non, viña a falar, botar a lingua pa ser, non? E vai facer moito tempo ou xa está farta a lingua? Eso depende da jamela de Rosa. Que tens que dicir ti de Rosa? É unha contrabandista, xuiz. Contrabandista de que? Pregúntelle a ela. Pero... Pregúntelle o que ajocha no baraduiro. Pregúntelle. Pero... Non. Pregúntelle a ela. Oh, espera. Paco, espera un momento, home. Francisco, fájame caso, pregúntelle. Hola, xente. Mire, o
Por que tarda tanto en sair miña nai? Quen é a súa nai? Marisela Segrera, é unha pasaxeira do barco que veu da República Dominicana. É que vai, estamos un pouco tensos porque ela vai pa... Terán que agardar, a documentación non está en orde. Non, vai, discúlpeme, pero penso que a documentación ten que estar ben porque é que deixina como a esa patena información da que dispoño, vale? Pero a ver, se el di que está ben, é que está ben, non? Mire, o único que lle podo decir é que temos problemas. Pero que problemas temos? Con un grupo de pasaxeiros da República Dominicana, vale? Sí, e vostede non... A xente... Es... Mamá, que está pasando? Nada, chica. É que o meu paisano que viña no barco de camareiros queren quedar e este señor non nos deixa. Pero son... Vai, son algo de vostedes, son... Son todo. Se eles non poden quedar, eu tampouco. Mamá, pero por que sempre está metida en líos? É ti porque te empeñas e non entende las cousas. Señora, por favor. A ver, mami, Un poquillo de paz. Petrolo gastou todos los cartos de Carmiña en esta viaxe, pero non temos cartos para avalar a estancia aos teus amigos. É que de verdade, Marisela, que non dispoñemos... O corazón e a razón teñen camiños disparellos. Mira, a ver, teño que quedar, teño que axudalos, teño que cuidar deles. Hai quen cuida de ti? É que veña, faja a súa neta, que leva... Ai, se é por ela que o fago. Quero que saiba que a dignidade humana está por riba do pasaporte e dun pocotón de cartos. É que o mundo é de todos os homes. Xa veño. Date tranquilina, pero... Está Paula? Paula non está, pero se pode atendelo en algo? Chamaba para denunciar. Denunciar? Aquí? Cal é o problema? O problema é que unha contra... Ten algo que ver con Nós. Marcha o gato e todos os ratos fan festa, Como? Dicía que unha contrabandista... Pode ser máis concreto. Tanto. Rosa e o seu compañeiro, o antigo xuiz, fan contrabando. Ajá. Quen é ese antigo suiz? Carlos, é un home que esa bruxa mandou a vivir nun caixote con rodas ali das pedras. Que ten que ver con nós? Esa banda ajocha o contrabando no Varadoiro de Industrias Couto. Despreocúpese, señor... Francisco Tarasido, para servilos. Vayan con cuidado, esa xente. Saca o ferro antes de preguntarlle a un nada. Despreocúpese, señor Taracido, que xa nos encargamos nos de todo, ¿sí? E quen dese nós vai pagar a miña recompensa, Recompensa? Que, ben, non se preocupe. Eu xa me poño en contacto con Paula, comunicolle o seu caso e xa nos manteremos en contacto, ¿sí? Vale? Ata logo. Contacto, merda. E aí a teñen, recluída como unha criminal nas aduanas do Porto da Coruña. Marisela, a nai da nosa querida Belinda, como unha Xoana de arco moderna, veu da outra beira do océano para enfrontarse aos poderosos, os que poñen o capital por diante dos problemas das persoas. Esta gran dama foi quen de renunciar aos seus propios intereses e decidiu luitar pola liberdade para reivindicar o dereito que temos todos a vivir onde nos pete. Dereito que só pertence aos que teñen os petos rebordantes. Non desesperes, Marisela. O deprimido furacán de Portosás está contigo nesa luita. Este é o momento en que todos debemos unirnos polos emigrados, polos exiliados, por todos os que marcharon e que vivirán sempre no noso pensamento. Por tantos como Belinda, como Marisela ou como esa familia que se atopa recluída nun recuncho da Coruña. Unha familia que non comitiu máis crime que o de ser pobre. De ser pobre e non poder aparecer nun porto baixando dun transatlántico cun billete de primeira no peto, con sandalias e calcetíns brancos, con gafas de sol, con cámara de fotos e camisa de flores falando a lingua do imperio. Non te preocupes, Marisela. Viñeches dar o lugar onde todo é posible.
Nós sempre podemos arranxalo todo. E atoparemos a maneira. E que solución sería máis práctica? Pois un contrato de traballo. O Consello podería tramitalo, non, María? Sí, pero para que os contrate o Consello hai que reunir a Comisión de Goberno. Claro, é un asunto moi delicado. Xa. É que hoxe en día hai tan pouco traballo que vai levar tempo conseguirles algo a esta xentiña. Pois tempo é o que non temos, van ser repatriados xa. Ai, eu non quería estar na súa pele. A non ser que alguén os contrate particularmente. E avale a súa estancia. Claro. En que matinas? Pois que unha empresa que sexa que han de contratar os servicios desa parella. Eso sería o ideal. Ideal demais. Claro, se te contratas, deixan de ser ninguén. E xa és alguén. En que estás pensando, Celia? En Industrias Couto, non me digas máis. Claro, é que se Paula se responsabiliza deles, non haberá problema ningún e poderán quedar aquí. Pois hecho unha solución de máis práctico. Por algo son alcaldesa de Portosás ou vos que crees. En canto coloque a mercadoría, vouche comprar unha cafeteira nova. A la cuesta que ten? Home, xa está pa xubilación, Carlos? Algúns non temos nin queremos ter nada a conta dun perigoso negocio. Que perigo ten este negocio, ben sinxelo? Sí. A lei da sinxeleza é que tenga todo Portozas o tanto das túas fazañas. Pero de que fazañas falas? Das que conta Taracido por aí adiante. De fazañas nada, este é un negocio como outro calquera. Home, limpo, non é. Vale, ti ainda por riba faime cómplice dos teus asuntos, Asuntos? Pero de que asuntos? Mira, se queres tomámolo café e despois ves comigo a ver a mercadoría. Estás máis tranquilo? Non. Eu non quero ter nada que ver. Desfaite dela e morro con tú. Na concha estaba a marca do transmisor, así que alguén tivo que collerlo. Ou perdeu na mesma centola na súa migración, Fito. Non, home, non, é que eses biólogos profesionais da Coruña son moi profesionais, era máis pensar ti, Xa, pero igual caeu... Que non, home, que non. Que che dixo eu que non ian colocar mar un transmisor así como así, vais pois perder o animal, non? Que senón... Boas, Melgacho. Boas, han de ser. Xa, mira, nós queríamos saber... Vai, se non verías algo raro nas conchas das centolas que atopaches pola mañán. E lo que é o que tiña que ver? Algo que chama a atención? Aos meus anos hai moi poucas cousas que chamen a atención. Que non, home, que non, que nós falamos de algo metálico, Melgacho, entendes? Metálico. Xa, cartos. Cartos poucos. Celia non che vos é alá moi espléndida, que digamos. Non son cartos, Melgacho, non son cartos. Mira, é unha pesa, entendes? Que leva un transmisor de ultrasons que o Departamento de Biología da Coruña Laura, eu creo que... lles coloca centolas para estudiar os seus ciclos migratorios. Hai que ver a de cousas que inventan para matar o tempo. Xa, ti víchelo ou non o viches? Pero como había de ver? Pensas que eu preciso transmisores para saber o camiño das centolas? Vale. Vamos de aí, Laura, que parece que aquí non imos sacar nada en limpo. Gracias, Melgacho. Igual aforraban os biólogos os cartos se falaran contigo. E máis, si. Como que Rosa anda metida no contrabando? Rosa é o xuíz, o que te leou, xa sabes. Non te leou. Está de baixa. Chámelle como queiras. O caso é que Tarasido está no certo de que andan con pinchados. É unha maneira de dicilo. Pero de aí a que anden no contrabando... O caso é que Tarasido xa se ve coa recompensa na man. Coa recompensa de que? Mira, tía. E non era chosco de todo, logo. Pola cobisa dos cartos é capaz de inventar o que non hai. Se hai ou non hai xa se verá, xa. Pero ti veslle pinta de contrabandista ao suís. Ui, cousas máis raras se viron. É un por amor, pode... Sí. Claro, porque ti por amor, non? Eu non falo de min, falo de Rosa. Así que engallolou ao suís. Agora meteronse a contrabandistas. E ti non verás moitas telenovelas, mellor? Si, telenovelas, si. Pois dis que Paula tamén anda metida no allo. E quen máis? Pois, polo de agora non se sabe, pero xa me dirás ti por que fuxiu Paula. Paula non fuxiu, muller. Fui á Consellería de Pesca. Anda mirando polo futuro do Varadoiro. Algo dixo Tarasido do Varadoiro, sí. Pero onde está Paula? Buscádea,
Ai, por Deus, Sabela, é a única solución. É que sen contrato, xa me dirás ti. Non temos cartos, como? Non, para 3 persoas non temos cartos. Pois, ok, fala con Viriato. Espero aquí, ok? Sí, sí. Ok, Isabela, gracias, perdoa, Estás intentando facer contratos con Industrias Couto. Ai. A ver, Ai. é que tamén tú, Ana, é un diálogo goberno, che, é que hai que ser tú, Sara, para meterse ao que se... Tú, Sara, papito, mira, ela é unha muller comprometida, está facendo o que cree que está ben. E ela vai estar moi orgullosa dela que non sexa maior. Ti faría lo mesmo, papi. Eu? Sí. Si yo. Eu? Que va, ti entrarías armado a tos dentro, a salto, pero a saco. Pero non ten que ver con unha guitarras, cousa. navallas e... Calade xa un momento, Calade, Mareas vivas de Portosas. Sí. Quero denunciar un caso de contrabando. Contrabando a más de Rosa. A más de Rosa, o antigo xuiz e máis o mandamais de Industrias Couto. O que eu lle dixa, sí. Sí, que escalar, mona. Non é a vostede, non. Non. O Industrias Couto pon o varadoiro para ajochar a mandanga. A mandanga que rouban eses alibabás. 40. Eu que sei se son 40. Veña vostede, contios, non é o seu choio. Non esquezan traer a recompensa. Que recompensa? Que recompensa? A que me teñen que dar por contarlles todo isto. Tarsido, con quen estás falando ti? Da Garda Civil. Sí, Francisco Tarasido, sí, de Portosás. Oiste ti? Acusón, que está buscando unha desgracia a gente? Hai outro metido no allo, é o máis perigoso de todos. Seguro que lle son o nome, Evaristo Currás. Me cago. Corta, che ligo a ti. Lá. É todo falso, todo falso. Moi ben, Paula. Farei todo o posible. Claro, xa sabes como son os trámites, pero procurarei acelerar o procedimento. Vale? Ata logo. Xa sabía eu que Paula non podía fallar. Agora hai que facelo canto antes, que o tempo corre na nosa contra. Vale, os datos dos traballadores? Sí, aquí están. Estupendo. Mañá a primeira hora registrareinos no INEM. Mañá? Pero, como que mañá? Pero si teñen unha criatura pequena e xa levan non sei cantas horas esperando, home. Sinto, pero se non van selados non van servir para nada. Non podo creer que teñamos tan mala sorte. E que a min estas demoras mátanme. Entendo, pero non vexo outra solución. Outra solución para qué? Pois non sei. Mamá, que? Pois é que va a pechar este edificio dentro dunha hora. Pois non te asuste, pero creo que nos va a levar a comisaría. Pero por que a comisaría? Pero se non sodes criminais. Non, xa sei, estate tranquila, son as normas. Pois, vostede estea tranquila que xa nos estamos no tema que temos que estar e xa mañamos o aquel de contado que... Sodes, Bel, estou orgullosa de ti. Estou orgullosa dos dous. Veña. Sodes estupendos. Veña, a traballar aí. Veña. Que pasa? Veña, xa está. Cuidado co verdín, non vayan a esbarar. Ali está o ajocho dos contrabandistas. Presuntos, Tarasido, presuntos, vimos investigar. Está cheo de presuntos e máis de perigosos contrabandistas. Caer aí. Aí está o varadoiro. Cale, que quere que nos vexan. Non sei se chegará con dos gardas civis, Non chegará, non. Deixime a pistola, non? Saca daí, Tarasido. Daquela vayan indo vostedes, de un en un e así sucesivamente. Non esqueza da recompensa, por si morren. Teño que cobrar. Pero, Paco, aquí non hai ninguén, ó. Francisco. Pero parece que non hai ninguén, pero están aí, Helicópteros. Fan falta helicópteros, e máis, por si queren escapar polo mar, lanchas rápidas desas. Sabe como lle dixo?
Pero este que fai? Vamos, vamos. Ao tellado. Aquí tes rapaz. E graciñas. Miña nai majo non terá atopado outro transmisor destes, Laura? Non te preocupes, con este dispositivo solucionase de contado. Que alucine, isto parece o da Guerra das Galaxias, igual. Hai moita colaboración? Bastante máis da que esperábamos. A xente é moi xenerosa. Vaya, non sei eu xa xenerosa ou interesada. Tanto ten. O importante é que nos axuda a seguir a migración das centolas. Supoño que sí. Se atopamos outro, non se preocupen, que xa os chamamos, pero xa. Moitas gracias pola colaboración. Veña, 5.000 graxiñas a vostede. Fito. Que pasa? Non custa nada ser xeneroso, non? Veña, Carlos, entra. Rosa, Cajón, entra. Rosa, por favor, aínda que estea de baixa, sigo sendo xuiz. Non podo permitir que se quebrante a lei diante dos meus fociños. É quen che pide? Por favor, Rosa, non me ensines nada. Ímonos desfacer de todo iso, pero non me ensines nada, por Pero se favor. aínda non sabes o que che vou ensinar. Precisamente, ollos que non ven, denuncia que non fan. Non quero velo, Rosa. Pares estar así do co seu refreneiro. Si, ese cadra nesta ocasión leva razón. Non me ensines nada. O que che quero ensinar... Que non quero velo, Rosa. Ti ves moita tele, Por favor. Alto a Garda Civil, alto! Garda, terasito. Señores axentes, eu asumo toda a responsabilidade e toda a culpabilidade. Eu levei a perdición a esta muller inocente. Teñan, deixen a marchar a elas. Eu son o culpable, de verdade, son o culpable. Xa oío a confesión. Onde está a miña recompensa? Onde a collo? Sí, páguenlle porque é un cidadán moi exemplar. Gracias, Rosa. Para ser delincuente máis presunta, es ben legal, A Virxe de Pilar nos asiste, pero se son miñoquiñas. Miñoquiñas. Evaristo! Evaristo! Mi maca, Livio. Isto parece un vertedoiro meu. Non é que estea sempre así, que Belinda é moi curiosa. O que pasa é que como están en obras, Claro. non poden... Non hai dúbida. O sinal vén de dentro deste home. Que me parece que estás confundidos, No, aquí contrabando non hai, amigo. E de buscar a outro lado, Teno dentro. Teño dentro que? O que teño é moito traballo, amigo. Eu non ando con contrabando ni nada, que son un traballador honrado. Estamos, Zofitiño, dillo aí, Home, Evaristo, parece que levas dentro algo de gran valor científico, non? Dentro levo un gran corazón, eso sí. Pero non pode ser de valor científico porque só teño un, entendes? Leva un transmisor carísimo. Oye, e ti queres que che abra a cabeza de balde? Teu estilo típico, saco os cartos e fajo que me peta. Pero non é por unha boa causa. Eso que ten que ver? A ti non é quen che entenda. O que pasa que che corroi que sexa eu sempre o que ten que sacar as castañas do lume. Va. San Ramón e Santa Celia. A vos vai facer unha novena, vai facer falta que os fajamos unha novena aparte como o fa. Trae de los contratos. Celia, agora nós que facemos? Que facemos agora nós, che? Traio algo mellor. Cartos. A linguaxe máis universal que existe. Despois do inglés. Nada, eu veño para dicirvos que o Consello fixo todo o que puido, pero foi imposible. Xa. E agora marcho, neniños, porque é que teño que ir para Portosás, que deixei un plena media, home. E ti hartos... Fai non por mir, Celia, onde vas, Celia? Pero non marches. Vaite non volvas, bruxa! Cólleme, niña. Temos que falar, como se chama tu nai? Maricela. Mire, podemos falar un minutiño con Marisela dun asunto, que temos que falar un minutiño con... Que pasa? Venga, Carlos, que? Mira, que en principio, Ramón, déixame facer as cousas. Esta señora É miña nai. Eu sou Marisela. Teño prazer do señor... Couto. Industrias Couto. Perdón, chamome Ramón Couto. Moi ben. E isto que é? Unha primeira axuda. Sempre chamando a atención, Evaristo. Que vergonza, miña nai. Que vergonza de qué? Ti estás preocupada polo que digan os demais, logo?
E por mí non é, que me van a abrir un canal. Non teñas ansia. Mal bicho nunca morre. O bicho igual non, pero eu sí. Ende por riba as entolas, compráchelas ti. E terás queixa. Queixa non, que estaban cheas, pero cheas de que, Pidusa? Mira, chea tesmo a min. Das túas parvadas. Eu non sei que merda andan tirando ao mar, que agora teña un transitor dentro. Se non é máis que un mal será. Móveselle por todo o corpo. Parece unha máquina de marcianos, non para de moverse dun lado para outro. Eso é normal. Eso é normal que se vende familia. Familia emigrante xa se sabe. Ai, moita paradiña non a ten, eso é certo. Quen vai contar agora a miña historia, Cando espiche eu? Deféndeste ben ti só. Non a vas espichar, non? Ala. Nena, xa meus avós foron emigrantes, Chegaron a Portosás aquí emigrados. De onde? Se pode saber. Que máis está? De aí, da Tuxeira, vai. A 10 kilómetros. Para a emigración igual. Vamos, Evaristo. Vamos antes de que aconteza unha desgracia. Mire, señora, non pode marchar co transmisor dentro. Non se preocupen, xa me encargo eu de que o expulse. Ala, vamos. E faimo acordo de parar na farmacia. Na farmacia para quen? Porque teño que comprar unha caixa de aceite de ricino. De resino non que hijo mito, Me caje na zapatilla colorada, Pitusa. Vamos, Evaristo, vamos. Oi. Fito, xa porque o caldero do lixo poñeralo todo perdido. Pero ti crees que Arja non vai notar? Fito. Está ben. Mira, se atopamos outro, regalo o que queiras, vale? Oye, Miña nai, que carácter a túa nai, che. Que se ten carácter para regalar. Que muller! Que muller, ti non podías calar a boca 5 minutiños con Sari, Ramonás. Che, que eu non lle dixen nada, Mulleres como esas non hai en Portosás. Que monumento! Mira, nin falta que fai. Agora resulta que a túa avoa vai ser unha María Pita da Coruña. Esa fose se sabe. Ainda pode ser máis cabezona, máis que a ti, que xa é dicir. Que? Como foi lo? Xa está. Xa somos libres. Xa somos cidadáns do mundo. Que ben. Ai, moitas gracias, señor Couto. Ramón, por favor. E non se preocupe polos cartos. Que son os cartos? Os cartos non son nada. Non teñen importancia ninguna. E, por favor, Marisa. Acaba de dicir o que creo que acaba de dicir. Esto é historia. Ui, miña nai Ramonás. Eu non sei se oiría ben, Dámolle unha bota máis. Como se do mesmo ave fénix se tratase, o furacán de Portosás renaxiu das súas insas para xuntar a unha familia, a de Petróleo, Belinda, Pequena Carmiña e Marisela. Esa gran muller que, como a mesmiña Inés de Castro, deu no todo para axudar a súa xente. Pero non debemos esquecer dar os nosos máis profundos agradecementos a un dos nosos veciños. Este milagre non podería ser posible sen a desinteresada colaboración de Ramón Couto, ese home altruísta de corazón que acabou con esta injustiza a golpe de talonario. Se sabe que contra os problemas de extradición, billetes o caixón. E deixamos a ledicia do petróleo porque temos unha nova de última hora. Os biólogos da Coruña xa toparon o emisor de ultrasons co que pensaban estudar os movementos migratorios das entolas de Portosás. O valioso aparello atópase no bandullo de Evaristo Currás, que polo visto non tardará en devolvelo, xa que, segundo os biólogos, o perseveiro é un home dunha gran mobilidade interior. Ai, o meu heroe. Rosa, non está ben que... Non ti preocupado por unhas inocentes miñocas. Rosa, que estamos nun lugar público. Son as mellores da Costa da Morte, moi cotizadas. Rosa, por favor. Un negocio seguro, rendible. Rosa, queres parar? E materia prima non nos falta. Rosa. Tes razón. Son culpable, así que... Préndeme. Carlos. Que? Quéroche. Estás tola. Mira quen vai falar. Eu teño experiencia. Carlos. Que?
Da volta. Da volta. Vamos, Carlos. Vale. Nico, Rosa, pero más quieto, por favor. Rosa.